Bote. Rico. Nai. Crucillada. Toxiño. Fedello. Morriña. Agarimo. Aperta. Ruxe. Lambetada. Ledicia. Riquiña. Sapoconcho. Luar. Orballo. Sentidiño. Brétema. Agasallo. Afouteza. Bolboreta. Ruliña. Trapalleira. Riquiño. Que ben soa o galego. Bos días, hoxe dende Radio Bosco un día máis, pero esta vez adicado ao Día das Letras Galegas. Hoxe imos adentrarnos na rica cultura literaria de Galicia para celebrar e honrar aqueles escritores e escritoras que contribuíron de xeito significativo ao patrimonio literario da nosa lingua. O Día das Letras Galegas é unha data emblemática na historia cultural de Galicia, na que se rende homenaxe a unha figura destacada das letras galegas. Este ano toca Luisa Villalta. Hoxe exploraremos a vida e obra da autora homenaxeada deste ano, así como o seu impacto na literatura galega e na identidade cultural da rexión. Agora imos contarvos un pouco da súa vida. Luisa Villalta Gómez, nacida o 15 de xullo de 1957 e falecida o 6 de marzo de 2004. Foi unha escritora, filóloga e violinista galega. Estudou Filoloxía Hispánica e Filoloxía Galego-Portuguesa na Universidade de Santiago de Compostela. Ademais do seu labor como violinista na Orquesta de Santiago de Compostela e a Nova Orquesta de Galicia, Villalta escribiu poesía, teatro, narrativa de ficción, ensaio e traduccións. Algunhas das súas obras son Música reservada en 1991 e no ano 1995 Ruido e Rota ao interior do ollo. A Real Academia Galega elixiuna como autora homenaxeada para o Día das Letras Galegas de 2024, grazas ás súas obras sólidas e únicas que a converteron nunha figura destacada de literatura galega nas décadas dos 80 e 90. Unha vida chea de creatividade e compromiso. Participou en entidades para promover e normalizar a nosa lingua como a Asociación de Escritores en Lingua Galega, o Foro de Cultura Galega ou a Mesa pola Normalización Lingüística. Desenvolveu unha intensa actividade cultural. Deu seminarios, recitais de poesía e palestras, entre outros. Colaborou en varias publicacións, entre elas Man Común, A Nosa Terra. Os seus artigos publicados entre o 4 de xaneiro de 2002 e o 4 de marzo de 2004 en A Nosa Terra foron recopilados no libro das colunas. Faleceu o 6 de marzo de 2004 por unha meninxite aos 46 anos de idade. Os seus restos mortais descansan no cemiterio de Santo Amaro da cidade herculina. Ao rematar a ceremonia relixiosa, un grupo de escritores e poetas de toda Galicia como Manuel María ou Manuel Rivas despedírona nun acto laico con poemas e música de violín. Ao acto tamén acudiron políticos como Xosé Manuel Beiras e Anxo Quintana. En 2018 a súa familia cedeu os seus fondos documentais ao Centro Ramón Piñeiro para Investigación en Humanidades. Despois deste resumo sobre a vida de Luisa Villalta, rematamos o podcast do especial das letras galegas. Hoxe non toca un tema como outro calquera. Imos escoitar a canción de Bret, chamada Superhéroes, pero nunha versión especial en galego dos nosos compañeiros e compañeiras de sexto de primaria.